Con este encontro comenzamos un ciclo que ao longo deste ano tratará temas como cooperativismo, consumo, soberanía enerxética, soberanía alimentaria. Este encontro é o primeiro, pero os seguintes se desenrolarán ata o mes de outubro, unha cousa así. En relación ao tema de hoxe, fronte á economía capitalista que estamos acostumados, que busca sempre o máximo beneficio na acumulación e na reproducción dos recursos, e moitas veces cun costo elevadísimo para todos nós, nos atopamos coa economía social e solidaria. Trátase de construir outro modelo sen subordinar o social ao económico, e se base en valores como cooperación, equidade, responsabilidade, cuidado do medio ambiente, e que en definitiva trátase de conseguir unha nova economía que ademais é unha maneira de concebir tamén as nosas vidas, diferente a da economía tradicional ou capitalista, ou como se queramos chamar. Coa finalidade de potenciar a economía alternativa e solidaria, no ano 1995 nace REAS, unha rede de redes composta por máis de 500 entidades que se agrupan en redes territoriais e sectoriais. Unha desas redes territoriais é REAS Galicia, formada por entidades pertencentes aos sectores de producción e transformación ecolóxica, comercialización de produtos ecolóxicos e comercio xusto, tecnoloxías de información e comunicación, deseño gráfico, bioconstrucción, inserción sociolaboral, difusión, animación e produción cultural e educativa, artesanía e apoio ao cooperativismo. REAS Galicia pretende difundir e dar a coñecer no noso país a economía social e solidaria, o tecido empresarial con características éticas e solidarias. E para falarnos de todo isto tenemos aquí a Asier Pelde, guipuzcoano de nacemento, pero asentado na nosa terra dende hai moitos anos, e que é socio da unha consultoría chamada Itaca Software Libre, unha cooperativa galega dedicada á consultoría informática apoiándose en sistemas de código aberto e software libre, e a su vez forma parte de REAS Galiza. Deixo a Asier, que sabe moito máis. Eu sou moi pouco. Un aplauso. Ainda que moi resumido, ou bastante resumido, está aí bastante do que iba a decir eu. Bueno, efectivamente son guipuzcoano de nacemento, viñen a vivir a Galicia, ou veo a miña familia vivir a Galicia cando tiña 11 anos. O meu pai de familia vasca e de Azcoitia, un puebliño interior de Guipúzcoa moi bonito que vos recomendo visitar ao lado de Loyola, e a miña nai é de Sober, da provincia de Lugo. Logo, xusto, nos estamos do outro lado do río Sil, Sober é Ribeira Sacra, do outro lado está Ourense. Eu viví moitos anos en Vigo, a miña familia cando tiña 11 anos, no ano 88, veuse vivir a Vigo, e eu viví entre Vigo e Santiago, e agora vivo en Vedra, que é o lado de Santiago. E veño a traballar, a ofrecer que traballo ás veces a Coruña. Vale, bueno, veño falar aquí como representante de REAS Galicia, e por eso, no nome de toda a rede, de todas as entidades económicas que formamos parte da rede, de parte de Ítaca tamén, moitas gracias a Marea por invitarnos a
expoñer pois, un pouco os principios que nos moven a nos como rede de economía alternativa e solidaria. Tampouco pretendo, en fin, eso, non? Establecer criterios demasiado fixos, sino iniciar un diálogo pois, con persoas e organizacións que tedes interese na materia, non? E que, desde logo, é moi suxerente nos tempos actuais. Non? Entonces, bueno, o máis ou menos o esquema que vou seguir é falar un pouco de, bueno, facer unha presentación nesta pantalla do que é a economía social xeral e despois centrámonos en REAS para que vexades un pouco que é a rede tamén é o que se está facendo, o que tratamos de facer aquí en Galicia tamén. Vale? Entonces, bueno, pois podemos decir que para empezar, para situar a charla, pois que a economía social e solidaria pois é un movemento que surge desde o propio tecido económico de forma paralela ao sistema capitalista mercantil. A economía solidaria houbo sempre. Eu decía, pois, cando de repente os barcos españoles iban a América a traer o ouro, pois estivo ali xa Bartolomé de las Casas facendo economía solidaria, non? Porque ao final o que fai a economía solidaria é o mesmo que fixo Bartolomé de las Casas, é dicir, oye, que non todo é beneficio, que non todo é rendimento, que as persoas están por riba de todas esas cousas, non? E a economía solidaria e a economía social o que di, pois é eso, nin máis nin menos. Podemos ahora imos maquillar, imos darlle algunhas voltas máis, pero en resumidas contas, como canta un amigo que temos nos que canta autor, la persona es lo primero, e iso que é a economía solidaria. Todo o que sexa mover a persoa do centro da economía, pois é desvirtualizar a economía solidaria. Entonces, é así de sinxelo, non? É así de sinxelo e así de difícil, porque as presións son moitas, non? Desde que ten evolucionado o sistema mercantil, o sistema mercantilista, o sistema capitalista, pois desde logo a tendencia non foi esa. Vemos que hoxe en día casi o contrario do que estamos tratando de decir nós, pois a persoa está ao final da cadena, non? Vale máis non só, en fin, non só é unha cuestión de beneficios, sino que hasta o ocio vale máis que a persoa, non? Poñemos ou somos capaces na nosa sociedade de primar o ocio frente á persoa, non só é unha cuestión de cartos, non? O deporte por riba da persoa, non? Vale, é algo extraordinario. Últimamente saíron varias noticias de entrenadores de fútbol, de chavalitos, de rapaces pequenos, porque de repente pues, pararon o partido ou reñeron a alguén porque estaban gritando a rapaces escolares que non, coño, si xa hasta hai que facer o deporte solidario, porque esta xente, hai xente que ten perdida a perspectiva, non, do que é importante na vida, non? E ao final a economía pois, é así tamén, non? Durante moitos anos, durante moitos séculos, pois o mundo pois está en contra do que creemos nós que ten que ser o que debería ser o paradigma, non? E frente a eso, pois frente ao paradigma capitalista e mercantilista, pois surge a reflexión en torno pois a economía solidaria, non? Que é unha reflexión reivindicativa. Non só é cuestión de teorizar sobre o que é e o que non é, sino que a economía social e solidaria o que pretende tamén é crear iniciativas que demostren o mundo, que demostren a sociedade, que demostren as nosas cidades e nos nosos barrios que outra economía é posible. Entonces, eso sí que pois, é algo que dunha forma organizada surge máis tarde. Probablemente Bartolomé de las Casas, cando fixo aquelo, pois non era consciente do que estaba facendo, non? Pero hoxe en día, pois os movimentos en torno á economía social e solidaria sí que tratamos de ser plenamente conscientes de que o que estamos facendo é actividade económica e que ten que ser actividade económica rendible.
non vale perder demasiado, algo sempre se perde, pero non demasiado, que sea a cousa, non? Pero decimos, hombre, a persona primeiro, todo o que sexa se poda facer respetando eso, pois podémoslo facer, non? Podemos crear postos de traballo de calidade, podemos crear estructuras sociales de calidade, asociacións de calidade, produtos, podemos ofrecer os nosos produtos que son de calidade, os servicios de calidade, non pasa nada cobrar por eles, non temos nada que non lo impida, sempre que a persoa sexa o primeiro, non? E para eso, pois, desde a economía social se organizan entornos, digo, bueno, neste caso é unha rede, REAS, pero son foros, hai moitos, non? REAS é unha delas, hai moitos entornos nos que do que se trata é de reflexionar en torno a eso, non? Porque realmente cando faz economía, non sei cantos de vos tedes responsabilidades nos vosos traballos, pero cando tes esa responsabilidade, cando tes un proxecto que sacar adiante, tes compañeiros que traballan contigo, que tes medo de que a cousa non vaya, de que non teñas cartos ao final de mes ou ao principio para pagar, non? Eso sempre son tensións que a nos na economía real pois nos provocan nosos proxectos e as tentacións son moi grandes. Sempre hai camiños máis curtos. E, bueno, e foros como de REAS ou outros nos que Ítaca participa, pero que hai moitos máis, pois nos axudan un pouco a manter tamén esa tensión a Ítaca e a calquera entidade, non? De que é mellor ás veces non acortar o camiño, non? E penso que o papel fundamental de REAS para as entidades que formamos parte dela, pois é unha das funcións ou incluso máis importantes é esa, non? Ahora sí, no pasado aquí, bueno, REAS, como dixo Yolanda era, verdad? Como dixo Yolanda, REAS é unha rede de redes, é unha rede estatal formada por redes fundamentalmente autonómico, pero bueno, pode non ser necesariamente, hai REAS Canarias, Andalucía, Aragón, Baleares, REAS Galicia é unha delas, e despois hai unhas redes que chaman transversales, que son rede de finanzas alternativas, na que hai entidades como FIARE, por exemplo, que moitos de vos coñeceredes, ou outras como a rede de enerxía alternativa, na que está Son Energía, e, bueno, e a coordinadora de comercio xusto. Son esas redes que están en todos os sitios e que tratan de establecer tamén algúns eixes transversales, non? E nós, pois, estamos en eso, pois, formar parte de REAS Galicia, non? Como decía Yolanda, somos máis de 500 entidades de todo tipo, hai formas xurídicas, hai de todo, non sei se hai algunha sociedade anónima, descoñezo, pero é probable que haxa sociedades limitadas, por suposto cooperativas, sociedades laborais, fundacións, cooperativas, asociacións, deso está todo máis que coberto. Pequenas, grandes, vamos ver a rede galega é feble hoxe en día, pero hai redes como Euskadi, pois que, ou Aragón, que son moi potentes, non? E que están facendo un traballo de crear moita documentación, crear moito debate en torno á economía solidaria, non? Bueno, hai na rede REAS hai implicadas máis de 35.000 persoas que forman parte desas 500 entidades, tanto como profesionais traballadores, que en torno a mitade, como xente que está colaborando como voluntarios que forman outra mitade, non? Uns dos principios da economía solidaria é que non todo o traballo ten que ser remunerado, non? A persoa está por encima do salario, si é que a veces hai que facer traballo voluntario, non? O traballo voluntario tamén é algo a valorarse, non? E, bueno, hai un movimento económico de máis de 350 millóns de euros. Todas estas cousas que estamos comentando, que ao final son números, pois podedes velas ou podedes atopar informes nas que se desglosan os datos no portal web economiasolidaria.org, que é o portal de cabeceira da rede,
e que é un portal que ten eso, pues, miles e miles de documentos para ver, non? É un portal con máis de 1 millón de visitas ao ano. Vale. Bueno, aquí vedes un poquinho neste cuadro, bueno, non sei se o vedes ben, pero é un pouco a evolución da rede, como foi evolucionando ao longo destes anos, no que a economía social paradóxicamente sostívose dunha forma máis que aceptable durante o tempo de crisis, non? Ao final, as empresas que mellor fomos aguantando todo o chaparrón que nos caeu encima fomos as empresas solidarias, polo menos que non baixamos a persiana, non? De feito, pois se ve que a economía solidaria, a economía social dentro de redes, hai economía solidaria fora, lóxicamente, pero dentro de reas, quero dicir, pois foi medrando hasta esas personas, non? No 2006 pois había 9.000 personas, algo máis, e agora pois somos 38.000. Esta é, bueno, Reas Galicia é isto, vale? Somos esas empresas, esas entidades nada máis, hoxe en día. Durante os últimos anos é certo que pasaron moitas outras que agora xa non están, pero hoxe en día tivemos unha asamblea fai 15 ou 20 días aí onde está feita a foto na LIN e establecemos que somos esos os socios, as entidades socias. O albergue Tronceda, comento como son poucas, que xa que viñen, pois digo que fai cada unha, non? O albergue Tronceda é un proxecto super curioso en Tronceda, que Tronceda non saberedes onde é, porque é unha aldea a tomar por saco en Castro Caldelas, tamén Ribeira Sacra, desde Tronceda vese Sober, vese a miña aldea ali tal, a aldea da miña abuela. Bueno, é un pueblo rehabitado, é unha ladeira da Ribeira Sacra, no que foi chegando xente, foron reocupando, bueno, reacondicionando as casas, as vivendas e tal, un pueblo de hippies, pois un pueblo de hippies, así, bueno, hai que non é, pero, bien, cada un foi incorporándose ali e dedícanse, pois, a labores de artesanía, están facendo ahora un proxecto de cerveza ecolóxica, natural e tal, bueno, cada un fai o que pode, e este rapaz, pois o que fixo foi un albergue fixo cas súas mans, e hoxe en día pois ten dúas vivendas das antiguas vivendas da aldea de Tronceda feitas para como albergue turístico. Entonces, lo que fai en torno a ese albergue pois é tamén tratar de promocionar o turismo responsable, o turismo un pouco consciente, non? É un sitio con moita historia tamén, a Ribeira Sacra. Logo, bueno, está Itaca Software Libre, que puxen a esta estivo en segundo lugar. Itaca Software Libre somos nós, unha cooperativa daqui da Coruña, a cooperativa informática. Dedicámonos a todo o que podamos facer relacionado cas empresas que resolverlo no mundo da informática, e estamos especializados en software libre. O software libre nos ofrece tamén a posibilidade de darlle un componente ético ao noso traballo, polo que implica o uso deste tipo de programas, e, bueno, pois aí andamos, levamos 7 anos, tirando pouquiño a pouco, un proxecto de autoempleo, autofinanciamento, bueno, vamos despaciño, pero imos indo, non? O noso sitio web, bueno, despois ao final do paro. Despois está Testora na Cachola, que é un proxecto de la LIN, no que 3 persoas puxeron en marcha a cooperativa, o mellor xa tedes oído falado delas, Xoana, Miguel e Raquel, e, bueno, dedícanse, empezou o proxecto como un proxecto de roupa ética, pero hoxe en día tamén se transformou xa nunha especie de cooperativa cultural na que fan promoción tamén cultural, non? Ademais de facer gravados e murais moi bonitos en roupa, non? E despois Sinerxia, que Sinerxia é a Federación de Cooperativas, Xeira Consultora, que é unha cooperativa que de apoio ao emprendemento social de Ordes, Cidadanía, que acaban de entrar agora, é unha Cidadanía, unha cooperativa de Santiago, xa leva moitos anos traballando en Galicia, dedícanse a análisis e estudios sociais, fundamentalmente.
son sobre todo politólogos, sociólogos e tal, e fan moitas enquisas, moitos estudios sociais, non? Cousas da Terra é unha rapaza de Santiago que se dedica a promocionar o turismo sostible e responsable tamén en Santiago. A Sazón, que é unha señora que tamén ven desa zona de Tronceda, que fai mermeladas ecolóxicas moi ricas. Despois está tamén Panxea, que é Comercio Xusto, unha cooperativa de Santiago. Intergal, que é outra cooperativa informática que teñen tamén a un traballador aquí na Coruña, pero fundamentalmente a súa sede me parece que está en Nigrán, no sur de Vigo. 3Ps, que é unha cooperativa que están pasando por algunha dificultad porque se marcharon e están vendo a ver se poden seguir mantendo a forma xurídica. Se marcharon 223, entón está vendo a ver se incorpora algún socio máis, pero é unha cooperativa de promoción cultural están en Redondela. Cun dos socios estudiei a carreira, eu estudiei Historia, despois dediqueime a traballar na cooperativa informática, pero estudiei Historia e estudiei con dos rapaces de 3Ps. Bueno, o que facemos na rede, por presentar un pouco o que fai REAS, sobre todo REAS, redes, vale? O que facemos desde Galicia é un pouco apoiar o que se fai, porque, como decía, somos unha red algo feble nese sentido, e, bueno, o que facemos é simplemente apoiar o que se fai, non? Pois se establecen distintas liñas de traballo e se van sacando adiante pois o mantenimento do portal web, enviando documentación, charlas, presentacións, o que cada un envía o que vamos podendo, non? Se colabora no boletín, hai 12.000 suscriptores do boletín de economía solidaria, que son moitos. Axudamos o desenvolvemento de ferramentas de auditoría social, que imos ver ao final o que é. Tratamos desde a rede impulsar o mercado social, é un dos eixes que se está traballando ahora moi activamente, das prioridades, o mercado social e a banca ética, as dúas cousas. Tratamos de recopilar vídeos de boas prácticas. Os vídeos de boas prácticas son moi bonitos, están no propio portal de economiasolidaria.org, vais ides a topar o enlace aos vídeos e bueno, pois é a xente explicando desas 500 experiencias que formas parte da rede, pois hai algunhas que fixeron un pequeno vídeo explicando como traballan. E, bueno, pois é bonito de ver. Ao longo do ano se organizan cursos e actividades varias en todas as redes e se organiza o Congreso de Economía Social e Solidaria, que é un congreso bianual, se fixo en Zaragoza fai un par de anos, este ano me parece que en Bilbao. É un congreso no que se xuntan 700 personas para falar de economía social, é o congreso máis potente que se fai en España, probablemente, España sin duda, e un dos máis potentes en Europa hoxe en día, e que cando se faga a convocatoria, pois se tedes interese, unha cousa moi interesante, no que hai moita xente moi interesante as palestras, suele estar moi ben. Si queredes ir comentando algo, tamén podedes, sí. Vale. Puxen aquí, empecé a poñer os principios da Carta da Economía Social e Solidaria. A Carta da Economía Social e Solidaria foi un proxecto que se fixo fai 10 anos, me parece, que se publicou, ao mellor me vai algunha cifra, algunha data, pero, bueno, era o que foi a Carta dos Principios, é un intento de fixar aqueles principios que son básicos para a economía solidaria, non? Que deben ser, entendemos que irrenunciables, non? E foi un traballo que se fixo desde a rede e que deu lugar, pois, a estos 6 principios que imos comentar, non? A carta completa está tamén na web, podes consultala, se lee moi fácil e tamén bastante interesante, non? O principio, digamos que é o que
nos comprometemos a cumplir ou a respetar as entidades cando entramos en REAS, non? Decir, pois asumimos os principios da Carta como propios, como algo que nos une a todos, non? Aunque despois pois hai entidades que inciden máis nun, outros máis noutro, outros que fallan un pouco en todos, outros que acertan un pouco en todos, bueno, hai de todo, non? Pero digamos que o que nos debe, o que entendemos que nos une, non? Cando te preguntas que é o que faz a ti, pois unha das cousas que faz é sacar adiante na túa organización pois o prácticas que respeten estes principios. O primeiro o principio da equidade, son 6 principios, como os decía. O primeiro, o principal para min, desde logo, é o principio de equidade, non? Definimos equidade como xusticia na igualdade. É o que comentábamos antes, a persona é o primeiro, a persona nas nosas organizacións ten que ser, eu digo moitas veces, a protagonista do seu posto de traballo, non? Cando un está traballando, está 8 horas traballando no seu despacho, na súa oficina, visitando os clientes, facendo o traballo que faga, pois ten que ser realmente o que se responsabilice hasta as últimas consecuencias do seu traballo, para ben e para mal. E entón, eso é o que trata de establecer o principio de equidade, non? A xusticia na igualdade. É un valor que recoñece a todas as persoas como suxeitos de igual dignidade, protexe o seu dereito a non estar sometidos a relacións baseadas na dominación, sexa cal for a súa condición social. Unha sociedade xusta é aquela na que todas as persoas se recoñecen mutuamente como iguais en dereitos e posibilidades, e ter en conta as diferencias existentes entre as persoas e os grupos. Por eso se deben satisfacer de maneira equitativa os intereses respectivos de todas as persoas. Eso, bueno, é o que ven dicindo este principio. O seguinte que imos ver, se tedes isto, bueno, non sei, se queredes interrumpirme, comentar algo, explicar algo, que sea, me decides. Igual vou algo rápido. O segundo principio é o principio de traballo. Somos entidades que fundamentalmente facemos economía, establecemos os nosos traballos, poñemos os nosos traballos nas nosas organizacións, aínda que haxa moito traballo voluntario tamén, pero ao final o que queremos facernos é, bueno, pois crear o noso propio posto de traballo. Establecemos entonces na Carta da Economía Social que o traballo é un elemento clave na calidade de vida das persoas, da comunidade, das relacións económicas entre a cidadanía, os povos e os estados. Por iso, dende REAS, situamos a concepción do traballo nun contexto social e institucional amplio de participación na economía e na comunidade. O traballo pois non é algo exclusivo dunha organización, sino que ao final trascende o que vas facer fora, non? Como decíamos ao principio, a economía social é unha economía reivindicativa e que trata de expoñer na sociedade que outra economía é posible, non? Que se poden establecer outras relacións económicas e laborais. Afirmamos a importancia de recuperar a dimensión humana, social, política, económica e cultural do traballo, que permite o desenvolvemento das capacidades das persoas, producindo bens e servicios para satisfacer as verdadeiras necesidades da poboación. Por iso, para nós o traballo é moito máis que un emprego ou unha ocupación. Constatamos que as actividades podémolas exercitar individuais ou colectivamente e poden ser remuneradas ou non. A persoa traballadora pode estar contratada ou asumir a responsabilidade última de produción de bens ou servicios, como en iniciativas de autoemprego. Dentro desta dimensión social, hai que destacar que son a chega do traballo levado a cabo no ámbito do cuidado das persoas, fundamentalmente realizado polas mulleres. A nosa sociedade non podería sosterse. Traballo que aínda non está suficientemente recoñecido pola sociedade nin repartido equitativamente. Aí, bueno, pues se trata de recoñecer o
o traballo que se fai nas nosas casas. O terceiro punto, o terceiro principio é o de sustentabilidade ambiental. Estamos falando de primeiro, segundo e terceiro, ainda que non son xerárquicos. A foto non eides ver, é unha foto de Tronceda, e xa que están aí no Quinto Pino, polo menos poñerles esa foto, pero non eides ver. Como digo, é un sitio da Ribeira Sacra, que está moi ben, pero hai que chegar hasta ali. Consideramos que dentro da nosa actividade productiva e económica esta relación consideramos que a nosa actividade económica está relacionada coa naturaleza. A nosa alianza con eles, con ela, e o recoñecemento dos seus dereitos é o noso punto de partida, non? Hai que, efectivamente, a mí sempre me gusta decir que cada entidade dentro de REAS ten un punto forte. Casi todos temos un punto forte en algún dos principios, non? Eu sempre digo, eu falo a nivel persoal, eu son un pouco ecoloxista, non teño demasiado presente o ecoloxismo na miña actividade profesional, non? Pois o uso do transporte público, tal, pois vou en coche, móvome, tal, pois non é algo que teña demasiado interiorizado, non? E bueno, pois o recordalo de vez en cando pois axúdame a ser un pouco máis consciente de que o mellor podo estar máis relaxado con algún outro punto que cumplo mellor, decir, bueno, pois teño que esforzarme un pouco máis no entorno, no ecoloxismo. De todas formas, non cabe duda de que sexa non ecoloxista eu, pois o sistema mercantilista e capitalista, pois unha das cousas que está sacrificando é o planeta. E desde logo ten que ser unha aposta forte da economía social o responder a esa rexión. Por iso creemos que a nosa boa relación coa naturaleza é unha fonte de riqueza económica e de boa saúde para todos. De aí a necesidade fundamental de integrar a sustentabilidade ambiental en todas as accións, avaliando o noso impacto ambiental, a nosa pegada ecolóxica de maneira permanente. Algo, desde logo, moi interesante. Queremos reducir significativamente a pegada ecolóxica humana en todas as nosas actividades de cara a formar estructuras sustentables e equitativas de produción e consumo, e promovendo unha ética da suficiencia e da austeridade. Iso que ven dicindo máis ou menos este principio. Despois, bueno, se establece outro dos principios é o principio de cooperación. Lóxicamente, pois o que trata de establecer este principio pois é a necesidade de traballar, de facer a nosa actividade en competencia e non tanto en competitividade, non? Básicamente todo o que se deriva de eso. Me parece que este é o quinto. O principios sen fins lucrativos. Un dos aspectos que moitas veces non se acaba de entender é isto de traballar sin ánimo de lucro, e tamén é un dos principios fundamentales da economía solidaria, e das que se explica, non ten que justificar bastante, sobre todo cando non tes unha forma xurídica de cooperativa ou tal, tes que seguir a decir que non ten ánimo de lucro. Fundamentalmente o fin lucrativo se considera que non se remunere capital, que o que se remunere sea, no caso, o traballo, non? Que non haxa socios capitalistas ou que poñen cartos e se lles paga simplemente por poñer os seus cartos, non? E iso é o que pretende
bueno, fala deste principio de que non haxa nos proxectos fin lucrativos, especulativos, en fin, que o que genera riqueza sea o traballo, sea, como decíamos no punto anterior, os bens e os servicios que un produce, non os cartos que un ten. O principio de compromiso co entorno é un principio, é o último, me parece que o último xa, é o principio que engloba a todos os demais, non? As entidades que formamos parte da rede entendemos que temos que estar pendientes do que sucede no noso entorno máis cercano para axudar a mellorar a sociedade e non estropeala máis, non? E isto se refire pois a como nos comportamos, por suposto, internamente, eso xa o vimos noutros principios, pero tamén pois como nos relacionamos cos nosos proveedores, como nos relacionamos nos nosos barrios, como nos relacionamos ca política local, cas administracións máis cercanas, como traballamos, en fin, cos sectores desfavorecidos, como desenvolvemos a nosa actividade na sociedade, non? Os anglosajones teñen un término que describe moi ben isto, que se llama stakeholder, pero aquí en español non existe algo que defina tan ben como en inglés ese termo, ¿no? de entorno, pero bueno, refírese un pouco a eso, o contexto no que as nosas entidades están inscritas, ¿no? Non ten sentido pois estar na economía social e tratar de machacar a un competidor polo feito de ser competidor. Nos, por exemplo, traballamos nun sector un pouco difícil para eso, porque os nosos proveedores moitas veces cando compramos hardware non hai proveedores locales, non tes como escapar un pouco ás multinacionales, non? E na medida deso, pois, unha das decisións que tomamos foi anular o noso marxe comercial cando vendemos hardware e mercalo nunha pequena tenda de informática, ainda que esa pequena tenda ao final o que compran son ordenadores a multinacionais, porque non hai empresas que non sean dese tipo, non? Pero bueno, en vez de mercalos a distribuidores e tal, pois nesa medida, na medida das nosas posibilidades, pois, ainda que non somos grandes consumidores de hardware, pois si, mercar no comercio local, non? A ese nivel. Pois bueno, cada un nesto fai tamén como pode, non? O último punto deixeino para presentarvos a auditoría social. Sinto que se vexa tan pequeniño e que non se poida ver exactamente o que é, ou que non poidades lelo, ainda que veremos o que é. Auditoría social é unha ferramenta que se crean redes, no ano 2003, me parece que se fixo o traballo. Detectouse na rede o auge por aquel entonces da responsabilidade social corporativa das empresas, non? Veíamos que víramos que o fixeron, pois que as grandes empresas de repente se estaban preocupando moito de facer os seus plans de responsabilidade social corporativa, e algunhas incluso dicían engaden tamén a responsabilidade medioambiental e tal. En REA surgiu a reflexión de que tipo de responsabilidade social se podía facer, que tipo de documento ou de auditoría, de análisis se podía facer ou propor desde a rede, que respondese non só a criterios de imaxe, publicidade, tamén mercantis que estaban utilizando as grandes empresas, sino que respondese realmente ou que dese resposta a estos 6 principios que acabamos de ver, non? Entonces, surdiu esta auditoría social, e é un modelo de análisis de auditoría. Son sobre 100 indicadores, están publicados tamén na web, se pode facer. Bueno, de feito está pensada para que cada organización a faga sobre si mesma, non se trata de contratar a un auditor que veña a facer unha auditoría,
sino que cada organización, cada entidade económica inicie por sí mesma o proceso de traballo sobre esos 100 indicadores, ¿no? Entonces, pois, se poden descargar, se pode establecer un método de traballo que está máis ou menos definido, se van vendo os indicadores e cada organización pois vaise autoavaliando. Ás veces se considera como adecuado que haxa un observador externo para que guíe algunhas cousas, pero fundamentalmente eso é un proceso de auditoría e de autoavaliación que entendo que se pode un análisis deste tipo pois adaptar tamén a outro tipo de organización, ¿no? Realmente é algo que non é moi coñecido, pero que é moi interesante, porque aínda que solo sea botándolle un ollo, decir, vou ver que indicadores hai aquí, pois daste conta de cousas que na tua entidade ou organización se poden mellorar, ¿no? Entonces, pois, está disponible para poder usarse en calquera organización, poder aportar melloras e incorporar indicadores que co tempo van sendo máis importantes, ¿no? Vale, penso que con isto xa remato, non sei que hora é, pero bueno, aí vos deixo os datos de onde podedes ter máis información. O portal web economiasolidaria.org é un superportal, hai moitísima información, como decía, miles de documentos, novas, estamos todas as redes, datos de contacto, en fin, hai de todo. Despois na rede galega, pois tamén se explica un poquinho o que é Reas Galicia, economiasolidaria.org/Reas Galicia, as entidades que formamos parte da rede e como nos organizamos. O correo da rede, secretariareasgz@gmail.com, por si tedes alguna dúbida, se queredes que a vosa organización forme parte de Reas. O proceso moi sinxelo e moi gratificante. Os invito, se tedes proxectos económicos, invito vos a tomar contacto. Bueno, se non son económicos, o mellor vos se pode facer tamén. Bueno, poño tamén o meu correo, asrp@itakswl.com, por si alguén quere contactar comigo para calquera cousa. O sitio web da nosa cooperativa, porque aí terá información do que facemos en Ítaca, que é itakswl.com. Por min, vamos, hasta as vosas preguntas e comentarios, nada máis, moitas gracias e vémonos. Haber suxerido algo, ¿no? Traballáis de alguna maneira con as administracións? Si, traballase moito ca administración. Nos non, aquí en Galicia non demasiado, pero fundamentalmente no País Vasco e Navarra traballase moito, sí. A rede redes susténtase fundamentalmente ou en gran medida, hoxe tamén Madrid aporta bastante, pero o sustento máis importante é Navarra, e en Navarra hai un apoio moi forte da administración, hai moita implicación da administración autonómica, ou por lo menos había. Ahora me parece que baixou, pero vamos, hai moita colaboración. Se crearon moitos grupos de traballo, incluso mixtos, entre a administración e Reas, entre Reas e tal. E despois, sí, vamos. Aquí intetouse de alguna maneira? Non o sei. Ás veces que, desde logo, nos últimos 6-7 anos non ten habido intentos fortes de facelo. Por lo menos desde que eu estou, eu non son consciente, por lo menos, de ter feito un esforzo por acercarse á administración. E que accións crees que desde a administración se podrían levar a cabo para chegar a economía, por exemplo, do Concello da Coruña, a este modelo de economía social e solidaria? Desde logo, claro, hai moito camiño por facer. Precisamente en Guipúzcoa, houbo un grupo de traballo mixto entre Reas e a Diputación de Guipúzcoa
na que se estableceron os criterios para licitacións públicas na economía social. É un documento que está na web que establece ou trata de establecer aqueles puntos que son importantes ou como debería ser o procedimento de licitación no que participen ou para que participen as empresas de carácter social, non? Claro, pois eu que sei, bueno, o primeiro punto que se establece é que cando se publicita unha licitación hai que a administración ten que advertir que ten cláusulas sociais, non? Entonces nesas licitacións a administración ten que ter en conta que a economía social polo xeral é unha economía económicamente limitada porque as nosas organizacións non están chamadas a medrar. É dicir, normalmente a economía social é unha economía que cando medra demasiado algo se desvirtúa, non? Hai grandes cooperativas, grandes corporacións cooperativas que precisamente no momento de medrar perderon. Entonces a administración ten que lidiar con esa limitación do tamaño, con esas cousas. Eso é algo que ten que superar. Na miña opinión, por exemplo, unha administración local como un concello, unha das cousas que debería ter moi en conta é a localización das entidades. Eu, por exemplo, hoxe en día hai empresas que o mesmo xestionan unha guardería, que fan unha ponte, que limpian non sei onde, que fan tal, e eso claro, económicamente son moi competitivas. Se non hai cláusulas de outro tipo, se non se establecen cláusulas de ratio de traballadores e traballadoras, se non se establecen cláusulas que primen un pouco as entidades que teñen contratadas a persoas con discapacidade ou persoas en risco de exclusión ou que teñan, non sei, condicións dese tipo, non? Que sean respetuosas co medio ambiente. Tamén son cláusulas que se establecen para un pouco baixar un pouco o aspecto puro e duro económico no que andamos máis, non é que seamos máis débiles, é que temos que ser así. Entonces é algo inherente á economía social, non? Prácticamente esa falta de corpo económico. E, bueno, a administración, desde logo, pode facer un gran esforzo, porque hasta ahora non se fixeron demasiado, non? Que te presentas a un concurso, no que o que conta é a proposta económica e, compite o que menos paga, xa está. Se está dentro do convenio, o convenio marca que se paga pouco, están nun convenio, se respetan as leyes e punto pelota. Bueno, hai que superar eso tamén desde a administración. De todas formas, xa digo, se queres paso, hai ese documento feito, traballado en conxunto entre a Diputación Foral de Guipúzcoa, REAS Euskadi, que establece unha serie de parámetros que se teñen que ter en conta, porque tampouco vale excluir, decir, tampouco contratamos tampouco imos deixar de contratar a tal empresa porque son malos, tampouco está sinxero nada desto, non? Entón, aí o que establecen son esos criterios que se deben ter en conta para ponderar, simplemente. No momento no que, por exemplo, vos dende Ítaca tides un cliente que vos solicita un servicio, establecedes con eles algún tipo de compromiso que vaya na liña de que a súa actividade entre dentro do código, digamos, ético que ten REAS, ou facedes alguna actuación nese sentido? Desde logo non temos un protocolo, vale? Sí que o temos en conta. Sempre conto unha anécdota que é real. Fai moitos anos, ao principio, cando estábamos empezando, temos uns amigos cos que traballamos en Madrid, que fan tamén unha empresa moi pequenina, son 3 personas que viñan de traballar en Alcatel, dedícanse ao diseño electrónico, teñen a unha persoa con discapacidade non tal, unha empresa xente maja, non?
e íbamos a ir a facer un proxecto con eles, a participar nun proxecto nun proxecto que eles facían parte do diseño electrónico, e nos que empezamos nos dixeron, oye, por que non vides a facer a parte informática e tal, e fomos a Madrid, e esta empresa nos comentou que a súa vez estaba facendo tamén un desenvolvemento electrónico para Indra. O que facían era unha parte da electrónica do aluguer de bicicletas. Indra pois, é unha destas empresas que o mismo te fai unha tarta que te monta tal, e entón eles fan xestores de alquiler de bicicletas. E esta empresa lle facía parte do diseño electrónico, e nos dixeron que tamén podíamos estar en esta empresa. E entón nos chegamos de Madrid, comentámoslo na cooperativa, e houve quen dixo que con Indra non podíamos traballar. Non era nada malo, o sea, nin nos podemos decir, nin ao final tampouco, non sei se houbera xurdido a oportunidade siquera, non? Pero o certo é que houve quen dixo que non se podía traballar, e, bueno, pois non, decidimos deixar aquilo, non moverlo. Pero sí, o sea, na medida do posible, aínda que non temos un protocolo de actuación, polo xeral sí que temos claro. E desde logo sí que temos visto que bueno, o temos visto o noso entorno, pois traballar sobre todo no entorno social, ou onde estamos probablemente máis cómodos. Para Ítaca, para nós é complicado ás veces transmitir o que queremos facer, non se entende ben ás veces tamén, bueno, costanos comunicalo, porque sí que temos clientes de todo tipo, e entón ás veces é difícil, pero bueno, sí que tratamos de ter o posible. Penso que hai líneas que non sobrepasaríamos, pero bueno, non temos, digo que non temos un protocolo claro. ¿Tenéis alguna especie de asesoría para proxectos, para a creación de novos proxectos ou algo así? A que te refires exactamente? Bueno, a resposta é que non, porque non temos asesoría de ningún tipo. Bueno, asesoría, vamos. Xente que quere facer un proxecto e polo xeral a nos os proxectos que, o sea, cando nos o que facemos é ofrecer servicios informáticos a alguén que necesita un programa, alguén que necesita, bueno, tamén programas web e tal. Entonces, en Ítaca non somos todos informáticos, hai dos informáticos, aí está Yolanda, que é a miña compañera, que está aquí tamén, que é economista. Estou eu, que son licenciado en Historia, pero tamén estudei algo empresariales e tal. Entonces somos nós os que, se son proxectos dese tipo, que hai que estudiar non só desde a perspectiva informática, os que solemos abordalos. Pero non me refiro só aos proxectos informáticos, senón a calquera outra empresa, cooperativa, etc., que este dentro da rede, que poda precisar algún... asesorar a xente ou... Que non te acabo, tens que perdonarme, que non te acabo de entender. Para alguén que quere crear algún... Sí, desde Reas. Non desde Ítaca. Sí, vale, perdona, ahora entendín. Non existe como tal, pero sí que estamos precisamente ahora intentando facer eso. A xente de Xeira Consultora, que é unha consultora que sí que fai eso desde Ordes, sí que estamos tratando de establecer algún tipo de asesoramento desde a propia rede. Nos agora que facemos fundamentalmente, pois cando a alguén lle chega un proxecto deste tipo, pois é derivado, pois ven a Sinerxia, ou que traballan sobre todo o Carré do Sumo, ou a Coacota, ou tal, alguna entidade deste tipo que sí que... Pero sí que creemos que é interesante que desde Reas se faga ese traballo e estamos establecendo os criterios para poder facelos. Perdona. Non, tampouco me explico fatal. Xeira Consultora, entre outras cousas, fai eso. Fan eso, eles asesorar a proxectos que nacen, que teñen que definir o seu modelo de negocio. Acabas de comentar da rede o Sumo, se podes explicarnos un pouco en que consiste.
non sei se alguén pode, non, eu simplemente é unha rede que se dedica a apoiar iniciativas, a apoiar outras cooperativas, establecen programas de apadrinamento e cousas así, pero non pode, non é algo que, vamos, non coñezo para poder falar. Hai unha web que é a redusumo.noselle que podedes ver aí, pero non o sei. Todas as empresas galegas de economía solidaria están mapeadas en algún lado? Bueno, porque é moi difícil, nos estamos intentando precisamente desde REAS facer, bueno, un pouco de nexo, de empezar a aglutinar en serio as empresas. Temos que medrar moito para poder facelo, porque hai moitas entidades que non están en REAS, moitísimas, de feito estamos moi pouquiñas. Estáse facendo, joder, que estamos aí, estamos traballando nello. Hai unha cooperativa de Vigo, unha editorial que se chama Catro Ventos, que precisamente está traballando nese directorio de empresas. Non son socios de REAS, porque ainda están aí ca cousa da constitución da cooperativa e tal, pero o seu primeiro proxecto como cooperativa vai ser un mapeo das entidades de economía social e solidaria. Probablemente lancen un crowdfunding e tal, teredes noticias sobre eso. Porque non existe, que eu saiba non existe. Decías que Navarra, que é moi forte REAS, pero seguramente todas as empresas, non, de economía social, bueno, casi todas estean asociadas a REAS, non? E aquí Claro, non, claro. Claro, non hai pouco, pero de Claro, non está efectivamente. asociado. REAS en Navarra é un interlocutor moi potente frente a eso, frente á administración, frente a proxectos, frente ao que no asesoramento, pois cando se vai facer unha lei de economía e tal, non é un agente potente, aquí en Galicia non o somos. Entonces, pero claro, sí que o son porque teñen ese músculo que vamos, son tropecentas empresas, hai, non sei, pero 50 ou 60 xa serán. E en Euskadi tamén, en Euskadi son moi fortes. De feito, hai un secretario técnico da rede, que é unha persona que traballa non toda a xornada, pero ten bastantes horas de traballo e está prácticamente sostido por la rede Navarra. Aunque todos aportamos algo, pero ele está traballando desde ali en Navarra. Mellor podes explicar o que hai que facer para adherirse a REAS? Un poquinho, se non... Para adherirse a REAS é moi sinxelo. Desde aquí en Galicia, a súa organización, lóxicamente, se adhire a REAS Galicia, vale? Entonces, simplemente mandar neste caso solicitar o seu desexo de adherirse, e nos lle mandaremos información dos datos que imos precisar, pois copias dos estatutos, unha autorización do representante de que vai representar da entidade que vai ser representante en REAS e tal, e despois pouco máis, hai unha pequena cuota que son 100 euros ao ano para gastos da rede e basicamente pues, vir a reuniones hai, me parece, son 4 asambleas ao ano, unha por trimestre, bueno, participar nesas actividades que se van facendo. Fais en Galicia un encontro cara xaneiro se fixo Nordes este ano, o ano pasado foi en Santiago, este Nordes, se fai un encontro no que, bueno, nos juntamos todos, e máis xente que non está en REAS, e xa está, pois, basicamente, quero dicir, adherirse a Carta dos Principios da Economía Social e Solidaria, pouco máis. As entidades que están en REAS traballan basicamente nas súas comunidades autónomas, non? Por tamaño, digo, por... Sí, é que normalmente suelen ser máis pequenas. Aquí en Galicia, claro, nós temos clientes fora, temos clientes en Madrid, clientes no País Vasco, temos xente que traballamos por aí
fora, pero bueno, normalmente non son dono de traballo galego. Vamos, non... Home, eu tampouco me fixei moito neso, non? Pero vamos, eu non coñezo ninguna entidade ou non son consciente de ninguna empresa que facture aí 1 millón de euros en reas. Que podía velas, o sea, hai empresas de economía social máis ou menos cooperativas e potentes que podrían encaixar con esa facturación, pero non me dou conta, todos somos proxectos máis ben pequenos. E a vosa relación ca banca supoño que está tamén vehiculada por medio de alguna entidade de banca ética, non? Sí, bueno, hai unha relación moi forte entre REAS e FIARE, eso xa en primeiro lugar. De feito, FIARE é unha das entidades transversais de REAS, pero tamén hai relación con COP57, moita, porque hai moita relación. Aquí en Galicia, unha das cousas que nos pasa en Galicia, as dobles ou triples militancias, non? A ver, e é unha cousa que tamén nos ten limitado un pouco no desenvolvemento da propia rede, porque hai xente que chega bueno, é representante de unha organización, pero resulta que está en outras tres, e entonces as outras xa máis ou menos están estando informadas, están ao tanto das cousas que se comentan en REAS, pero non acaban de asociarse, non? E aínda que hai Sopeto, por exemplo, que é unha entidade parabancaria de aquí, de Santiago, que se dedica aos microcréditos, pois non é socia de REAS, pois somos varios as persoas que, estando en REAS, formamos parte tamén da Sopeto, non? E está, vamos, xa te digo, tanto COP57 como FIARE están moi representadas en REAS. E hai unha mesa hoxe de, bueno, hoxe, quero dicir, hai unha mesa de finanzas éticas en REAS, na que ademais están tamén, non recordar as entidades que son, pero eu só coñezo estas que comentei, pero me parece que o Procredit tamén está representada, e outras, bueno, outras de parabancarias. Pero foi unha aposta forte, realmente, hasta non foi moito, era un valeiro que había na economía social o tema bancario, non? Entón aí sí que se fixe unha aposta por calquera cousa que salise. Entidades como a Caixa Rural Galega non cumplirían os principios de economía social? Non sei. Non sei. É posible, pero non sei. Ao final, penso que é unha cooperativa de crédito, se non me equivoco, e, bueno, pues, non sei, a ver, pero sería posible, non sei. Non hai, desde logo, non hai ninguna caixa rural. Non hai ninguna caixa rural asociada, o cal tamén é sintomático de que... Si o cumple a Caixa Galega, por lo menos buscar non é intencionado, non? E a nivel estatal teñen, o sea, non pasa que a Galega, pero ten invertido en armas, non? Por exemplo, o sea, sí, por eso habría que verlo. Non sei a Caixa Rural, non o sei, Eu, vamos, non teño, coñezo, temos traballado con eles, non, o sea, a nivel persoal, e, vamos, supoño, dentro do malo será... Menos mal. Que digo que non é o Banco de Santander, pero tampouco é... Eu penso que o mellor había que aquilatar un pouco os filtros para mirar este tipo de entidades. No, pero por eso digo que habría que verlo, sí, vamos, eu que non me atrevo a ser, home, tampouco me atrevo a decir que non, porque eu que sei, non o sei, entonces non, pero vamos, habría que miralo. En principio, todo se pode, o sea, todo hai que miralo, non sei, vamos, desde o filtro, se non se considera axeitado, os filtros están, vamos, non hai, se chegase unha solicitude, pois se estudiaría, se despediría documentación, se despediría o material que teñen, se estudiaría, e desde logo se teñen inversións en sectores que non se consideren, non entraría, vamos, sen duda.
O que sí que está claro, por exemplo, si pudese ser que entra, xa non a Caixa Rural, pero alguna fundación por aí ou alguna cousa destas que te piden e bueno, tampouco atopas razóns obxectivas para decirles que non ou tal. O que sí que temos claro é que entrarían cun voto igual que Ítaca. O sea que, bueno, se queren, eso tamén estaría ben, tratalos de tú a tú, non? E como por ahora somos máis, pues, as empresas como Ítaca, pues poderíamos marcar unha línea aí, non? Eso está claro, o sea, entrarían cun, o sea, as entidades entrarían cun voto, se teñan o volumen del que teñan e aí xa está. Si non hai ninguna pregunta, pues damos por finalizada a palestra. ¿Os parece? Va. ¿No?